Gracias. Gracias, rapaces. Benvidos a Land Rover Tonight Show deste martes moi especial. Hoxe vai ser un programa moi tolo. Estou máis nervioso do habitual. Van pasar cousas que nin siquiera podedes imaginar. Entre outras cousas, hoxe vai vir a pintar a mona. Vai estar neste plató de Land Rover a súa excelencia, o bispo de Mondoñedo, don Fernando García. Bueno, entre outras cousas, eu ainda non vin a don Fernando, está na sala, está nas instalacións. Boa, como ten que estar miña nai ahora na casa nerviosa, Boa. É que eu xa contei máis veces, miña nai meteume no seminario para que fora eu cura, concretamente para que eu fora obispo. De cura, obispo. Eu pensei que isto me contaba miña nai como unha pequena broma, pero co paso dos anos dime conta de que miña nai meteume no seminario realmente ca súa idea de que eu fora obispo. Porque xa o dixo moitas veces, eu non quería estudiar nin traballar. E na Diputación xa non había sitio, porque se non che gusta traballar nin estudiar, ao final pois podes ir a Diputación. Onde nacín eu, na época, cuidado con isto, é importante matizalo, na época que nacín eu, se non che gustaba traballar nin estudiar, tamén te podían meter a traballar no concello. Que pasa? Que no meu concello daquela eran moi estrictos ca xente que entraba a traballar. Tiñan que reunir unha destas dúas condicións, ou ser de dentro do concello ou ser de fora. Senón non podías traballar. Vale. Bueno, pero meus pais tomaron a decisión de meterme no seminario e aí entrei directamente no seminario. Vamos a ver unha bonita imaxe de cando cheguei ao seminario diocesano Santa Catalina de Mondoñedo. Aí me tedes. Si dá igual que enseña, están todos mal. Dá igual que enseña eu, verdad? Pois... Bueno, a ver, ya. Vale, enseñádelle, por favor, que son... Aí está, ese son eu. Ese son eu, Que fuerte, Dios, que horror. Son o do medio, sí. Ese son eu, viña así da casa. Despois, fumo evolucionando un pouco máis. Temos outra foto xa que é un pouco xa despois, non? Aí está. Aí está, xa me vades ver a min, porque no seminario, como vades dar conta ahora, no seminario había de todo, menos, ponme a min ahora, peluquero. Peluquero non había. Pero mirade, tiña a cara metida nunha cueva, Vale, aí estou eu no seminario. Estuve no seminario con xente que despois triunfou na vida. Vamos ver a seguinte foto xa, que era xa... Aí está. Con xente que despois se fixo moi famosa. Por exemplo, nesta foto, podedes ver que estou aí arrimado, eu son o do pantalón blanco aí co, en paz descanse, Freddie Mercury. Estaba ali no seminario. Bueno, eu sempre conto que... Vou contando estas cousas do seminario para despois non ter que contarlle ao obispo. Sempre conto que eu estaba no seminario, eu levábame moi ben con Deus, pero non me entendía co seu personal de terra. Quer dizer, eu co de arriba, bien, que tal, bien. Oye, podía probar matemáticas? Sí, no, pero estudia. No, prefiero non estudiar. Vale, eu co de arriba, ben, pero non me entendía co personal de terra. Pasa que chegou un momento, como a todo, que colleu o rector do seminario, don Darío, chamoume e dixome un día: Roberto, tú queres ser cura? Xa levaba 2 anos, Roberto, porque el vía algo que me desviaba por algún sitio. Roberto, tú queres ser cura? E dixen eu, prefiero unha costilleta. Entón aí, acabou. Non tiña actitudes, o que tiña era chulería. Eu, por exemplo, a veces mandámonos facer unha redacción, escribir algo, entón eu unha vez escribín algo,
Eu, que o escribira eu personalmente, escribino, e lino ali na misa, e cando acabei de lelo, dixen, palabra de Dios. O sea, non tiña actitudes, pero chulería tía. E así acabei no seminario. Vamos ver unha foto xa do final do todo o ciclo. Mirade que como salín. Cuidado, Terrible, Parece, non sei, como un actor dos anos 30 ou... Non? Sí, sí. En que estaría pensando eu, Xa vistes que non salín cura, pero salín con os ombros anchos. Eso sí que conseguí facer.